trunfan ouros. Sai ti por un pau baixo. Dalle tantos. Ti mételle un pequeno. Ponte en riba. Mateicho, pro veneno. Vai virisca, mira que ven a encaixo. Teixa por riba e por abaixo. Pasas ben? Non che encarta? Bon aceno, boa baza. E vai outra. Xa está bueno. O cabalo? Matou uno do refaixo. Rosquilleiro? Son nosos. Condanados. Capitón, a entregarse e a contar. 10 nos sobran. Perdéstedes, coitados. Tendoas todas, non é ciencia gañar. Son 10 reais, pois paguemos. Arranxados. Veña viño, bebamos e a cantar. O rosquilleiro é o as douros, o do refaixo é o rei de calquera pau. Son moitas as partidas que se xogan a virisca ao longo do ano, pero hai unha que é máis importante que todas as demais. Ten lugar na Coruña, no número 11 da Rúa Tabernas. O obxectivo, como sabedes, é acadar o máximo número posible. A partida é retransmitida e sae nos xornais, na televisión e nas redes. O vencedor é proclamado persoeiro, e rara vez persoeira, das letras galegas. No 11º episodio do podcast falamos hoxe coa realeza, cos números máis altos da baralla, cas voces dos académicos que formaron parte da xusta polo recoñecemento institucional da obra e figura de Florencio Delgado Gurriarán. Pero volvamos a aquela partida particular de virisca. Era o ano 2021, dentro aínda da legislatura literaria da anterior campiona, Xela Arias. Sentados na mesa, competindo 4 homes. Cid Vergara Vilariño, Federico García Lorca xunto a Ángel Casal e Florencio Delgado Gurriarán. O resultado da partida é de sobra coñecido. O que non todo o mundo sabe son as cartas que levaron a Florencio o triunfo. Hoxe repasaremos 3. A sota, o cabalo e o rei. A sota é, como ben se sabe, o número 10. É a carta da baralla que representa a figura dun paxe. Como di a sabedoría popular, se é de ouros, deleítase enfrontando desafíos. Anuncia boas novas e tamén grandezas de todo tipo. Se é de bastos, por exemplo, céntrase na paixón e na enerxía. Se é de copas, destaca pola creatividade no traballo. E se é de espadas, é quen de descubrir e entender o que para outros permanece oculto. Xosé Ramón Pena foi encomendado coa tarefa de editar a obra poética de Florencio. En pouco tempo e con precisión e coidado, a edición dos clásicos de Xerais que conta con anotacións que permiten entender en profundidade a fala de Florencio, converteuse no libro de referencia que tanta falta facía para ler e comprender o noso autor valdeorrés. Xosé Ramón Pena é doutor en Filoloxía, catedrático de Lingua e Literatura Galega pola Universidade de Vigo e premio da crítica na modalidade de investigación, entre outras cousas. Escritor de seu, achegouse aos micrófonos do podcast para falar de Florencio, comezando cunha pregunta que xa ven sendo un clásico. Como coñeciches a Florencio? Bueno, evidentemente, a primeira vez que escoitei falar de Delgado Gurriarán era moi novo. Era cando era estudante de... Eu son da primeira promoción de licenciados en galego portugués e creo que foi aproximadamente nesa altura. A parte de que digo coñecino brevísimamente. Unha das visitas que fixo a Galicia despois da morte de Franco, nun acto que non recordo moi ben exacto, creo que foi en Santiago, pero a verdade é que tampouco o podo referir exactamente. O que si sei, a persoa que me dixo ese Florencio Delgado Gurriarán, que foi Avelino Pousantelo.
Creo que se trataba dun acto de unidade galega. Eu naquela época militaba no POGA de Camilo Nogueira, e, claro, o Partido Galeguista reconstituído, ou que pretendía reconstituirse naquela época, Florencio estaba moi empeñado nese proceso. Quero recordarte que foi aí cando a primeira nesas circunstancias, estou falando, polo tanto, dos anos da chama da transición, foi as primeiras veces que escoitei falar del, tanto por un lado como polo outro, non? Por este dobre motivo. Durante bastante tempo recoñezo que non volvín a él, sinceramente, ata que encarei o proxecto da miña historia da literatura, dos 4 volumes da miña historia da literatura. E aí pesaba sobre min, como creo que pesaba sobre todo o mundo, as opinións que dera don Ricardo Carballo Calero, non? Pero empecé a notar que había cousas que faltaban, que era algo máis, non era simplemente un seguidor de Amado Carballo, como se viña dicindo, sino que había pois moita máis miga, non, por así dicirlo. E logo, sinceramente, a grande descoberta foi cando, falando con Xerais, pois encargo de facer a edición da súa obra. Aí, evidentemente, foi o descubrimento absolutamente total, é dicir, ter que enfrentarme ca súa obra dunha maneira directa, pois, bueno, levoume a toda unha serie de conclusións, bueno, que intentei refletir no libro. Ti falas da vanguarda en Xebre e da súa relación coa universalidade e coa identidade propia. Eu quería saber se había algún tipo de tensión entre eses dous conceptos e se son contraditorios. O gran problema co que se enfrenta, ou un dos grandes problemas cos que se enfrenta a literatura galega cando Florencio comeza a escribir, bueno, cando publica este Bebedeira, é o problema da nostridade. Dicir, quen somos, quen somos, de onde vimos, que queremos facer, non? Bueno, os problemas estes son comuns de todo o mundo, pero, bueno, referidos a realmente que é a literatura galega, de que ten que escribir a literatura galega, como se ten que conducir a literatura galega. Un problema que debateron todos. Debateu Risco, debateu Castelao, debateu Manuel Antonio, debateu Amado Carballo, debateu absolutamente todo o mundo. Porque a nostalidade significaba tamén unha adecuación ao día a día. Tratábase de estar no mundo. Había unha necesidade de estar presentes no mundo e dicir, somos galegos, somos un país, queremos estar no concerto das nacións, nun momento de exaltación dos nacionalismos, non? En todo o mundo, en Europa, pero tamén en todo o mundo. E como facemos? E, bueno, hai diferentes respostas. E hai, efectivamente, unha resposta que a resposta fundamentalmente o pai de todo iso a Risco, cando di que, cando dice Manuel Antonio Beneza que queiramos facer cousas novas, pero que sexan daqui, que sexan nosas. E daquela hai, efectivamente, digo, bueno, como lle chamamos a isto? Hai que poñer un nome, non? As etiquetas en literatura nunca poderán ser moi científicas, que digamos, porque o rexurdimento, os séculos escuros, as etiquetas son complicadas, non, realmente. Pero, bueno, como necesitamos facer cortes epistemolóxicos, non, para poder interpretar a historia da literatura, pois aí cadroume perfectamente de vanguarda en Xebre. Querendo dicir, queremos facer unha literatura que teña denominación de orixe, é dicir, que sexa nitidamente galega e non de outra parte, pero, ao mesmo tempo, que poida ser entendida por calquera intelectual europeo do momento e de que poida comprender que o que estamos dicindo e que é o que pretendemos facer. É dicir, que non se trate de un tratado etnográfico ni de un tratado antropolóxico, non? E por iso creo que efectivamente é o que define a obra de Florencio, que dá ese toque en Xebre de imos poñer, Galicia imos poñer en concreto Valdeorras, a terra de Valdeorras imos a colocar no mapa, pero non podemos facer como se fixo no século XIX de maneira costumista, senón que o temos que facer cunha linguaxe moderna, cunha linguaxe actual. Como persoa coñecedora o milímetro da obra poética de Florencio, eu quero preguntar por un texto, por Morelia, que ás veces pasa desapercibido. Que agocha ese poema?
Desde logo, agóchese unha tremenda saudade. Unha tremenda saudade e tamén a saudade e tamén a tristeza, non? A tristeza de porque claro, a ver, isto igual estou facendo eu agora unha elucubración máis aló, non? Pero bueno, creo que sinceramente non creo estar moi trabucado. Eu penso que cando eles chegan a México é un México realmente un momento especial da historia de México que, claro, o General Cárdenas, non? É un México progresista e de alguna maneira da mesma maneira que os galeguistas de Buenos Aires falaron un pouco da Galicia ideal que supoñíase que era aquela, non? A Galicia que non podía ser aquí, os que chegaron a México pasou exactamente o mesmo. É dicir, por que temos tan mala sorte? E realmente a mala sorte é produto, evidentemente, das forzas reaccionarias, pero tamén igual é produto da nosa incapacidade por encontrar los comuns. Todos os republicanos e todos os exiliados que teño lido, que teño coñecido persoalmente, sempre falaron do mesmo. É dicir, a culpa, evidentemente, do franquismo, do fascismo, etc., etc., pero tamén a culpa de que as cousas non foran adiante de nós mesmos. É dicir, da nosa desunión, da nosa incapacidade por facer realmente un bloque común. Daquela, cando ves Morelia, que naqueles momentos, pois, México era un país, a ver, dentro das posibilidades era un país moderno, era un país progresista, pois Morelia é un pouco o que podería ter sido Compostela e non acababa de ser, porque efectivamente Compostela estaba neses momentos pois baixo escuridade, daquela o granito rosa de Morelia para min dá a lectura doutra Compostela posible. Despois da sota atopámonos co cabaleiro, co número 11. De novo, se é de bastos, neste caso terá a labor do liderado das causas nobres. Se de copas, será soñador, sendo o cabaleiro das lendas. Cando é de espadas, vestirá o traxe das ideas. E se de ouros, traerá éxito no futuro. Víctor Freixanes é catedrático de Lingua e Literatura Galega e ten sido profesor en Nova York, México e Bos Aires. É escritor de novela, presentador de televisión, codirector da revista Grial e tamén editor. Desde o 2017 é a máxima autoridade da Real Academia Galega, institución que preside. Florencio recoñecido é tamén o prologuista da antoloxía Dende o corazón de Valdeorras, editada por Galaxia. E así, desta forma, foi como Freixanes coñeceu a Florencio. Eu visitei a poesía de Florencio Delgado Gurriarán da man de Ricardo Carballo Calero, que era o noso profesor na universidade, e cando chegábamos a esa xeración e a ese tempo, o tempo da República, fundamentalmente a xeración da República e os poetas do 36, pois aparecía inevitablemente Florencio Delgado Gurriarán. Pero recoñezo que bueno, era unha lectura de poesía casi como un alumno que ten que ubicar o autor e logo pues, ter un criterio sobre él. Depois, pues, non sei, eu fui un catedrático de Lingua e Literatura Galega de bachillerato durante 10 anos, depois pedín excedencia e, bueno, nesa época pues, tamén topei ca poesía de Florencio, pero realmente coñecer e dimensionar a figura de Florencio Delgado Gurriarán, por unha banda, porque a mí interesoume moito a experiencia do exilio, o exilio en Bos Aires, o exilio en Montevideo, o exilio en Caracas e o exilio en México, que tivo unha importancia moi grande. Aparece a figura de Florencio pegado a outro personaxe importante que é Carlos Velo, non? Carlos Velo é unha das modernidades que ten a cultura galega neses momentos. Entón, aí aparece a revista Vieiros, que é unha revista pois, que impresionou a xente no seu momento. E entón, pois, empecé a preguntarme por Florencio Delgado Gurriarán como algo máis que como un poeta que aparecía nas antoloxías, non?
E despois, como unha terceira fase moi importante, foi o ano Florencio. É dicir, as letras de Florencio, e cando eu vin a movilización, o entusiasmo, o cariño que despertaba o personaxe en moita xente das terras de Valdeorras, que para nós, os que vivimos a beira-mar, eu son un rapaz de Pontevedra e das Rías Baixas, pois está moi lonxe, non? Porque vir a Valdeorras non é... máis que moi lonxe, non está ben comunicado, non? E entón, pois, Florencio era tamén a oportunidade de visitar este mundo e estas terras, non? Como non se ten diante o presidente da RAG todos os días, gustaríame saber as razóns detrás do nomeamento de Florencio para as letras do ano 2022. A primeira é a propia, bueno, non por orden xerárquico, pero unha delas é a propia poesía de Florencio Delgado Gurriarán e o seu labor arredor da produción poética da súa xeración e da súa xente, non? Sobre todo en México. Outra cuestión moi importante que considerou a Academia era a homenaxe que, arredor da figura de Florencio Delgado Gurriarán, facíamos ao exilio en México, exilio galego en México nesa época, que tivo unha importancia enorme. Sempre se fala de Buenos Aires, sempre se fala de Montevideo, ás veces se fala tamén de Caracas, pero a importancia do exilio en México nesa época foi extraordinaria, con producións como o Patronato da Cultura Galega, a Hora de Galicia, o programa de radio, o tema da revista Vieiros, figuras como Carlos Velo e a súa relación co cinema mexicano, outras figuras menos das que se fala menos, como os irmáns Bilbatúa, que son un pouco os inventores do nodo en México. É dicir, a presencia de galega da cultura, as fillas de Viqueira, ou Luis Soto, por citar, bueno, agora que se me veñen á cabeza, non? E era a oportunidade para visitar, digámoslo así, o exilio mexicano, que a mí me parecía moi importante e unha xustiza histórica que había que poñer enriba da mesa. E a terceira é Valdeorras, porque era a primeira vez, ou foi a primeira vez, é a primeira vez que a Real Academia Galega visita Valdeorras dun xeito oficial, para a celebración dun acontecemento como este, o Día das Letras Galegas, que é a gran festa da cultura galega e a gran festa tamén da Real Academia Galega. E Valdeorras, pois Valdeorras, pero é a poesía de Valdeorras, é a paisaxe de Valdeorras, é a cultura de Valdeorras, é a lingua de Valdeorras, a maneira tamén, as características do galego de que se fala nestas terras, e entón, pois, eran as tres razóns que consideramos para que Florencio Delgado Gurriarán fose sinalado como a persoa a quen se dedica o Día das Letras Galegas neste ano 2022. De ser posible estirar o tempo, que é o que poderíamos facer para expandir o ano de Florencio máis alá do 2022? Eu creo que, a ver, o problema que ten, para min, bueno, sí, o problema que ten unha celebración destas características, que ten tanta dimensión social, popular, porque non é só Valdeorras, é que toda Galicia, a Galicia de dentro e a Galicia de fora, está falando de Florencio, está coñecendo e visitando a Florencio Delgado Gurriarán. O problema está en logo como manter iso vivo. Por iso que se cree aquí a posibilidade de que se cree unha fundación Florencio Delgado Gurriarán sería moi importante, porque unha fundación permitiría canalizar, recoller apoios e xestionar dun xeito estable recursos para poder logo desenvolver iniciativas, e que esa fundación sexa un pouco a que dende aquí, e aquí, ca xente de aquí, cos concellos de aquí, cos cidadáns de aquí, ca cidadanía de aquí, pois poida manter vivo a través de publicacións, e iso é un problema tamén de falalocas editoras, etc., a través de produtos audiovisuais de todo tipo. Sei que agora se está preparando un documental, pero, bueno, pode haber outro tipo tamén de iniciativas. É dicir, actos que manteñan viva a presencia de Florencio. O mundo das escolas é moi importante, e o mundo dos mestres. Non imos pretender que todos os anos sexan o ano Florencio, pero todos os anos debería haber pois unha data que podemos facer coincidir con o nacemento de
de Florencio Delgado Gurriarán, por exemplo, ou con algunha data destas características, ou ca edición do seu primeiro libro, Bebedeira, ou o Instituto de Estudos Valdeorreses tamén pode implicarse moito neste tipo de iniciativas, para que todos os anos puidese haber un día de memoria do noso veciño querido que é Florencio Delgado Gurriarán. E ese día, pois, bueno, pois aí non sería tan difícil pois reunir aquí a un grupo durante un par de días, a un grupo de amigos que celebremos a memoria de Florencio, non? Hai sempre que buscar oportunidades. Eu son xornalista e no xornalismo decimos que hai que sempre ter unha percha para colgar a gabardina. E entón a percha pode ser a visita dos familiares, a visita das fillas, que sei que queren volver outra vez visitar Valdeorras, é dicir, a celebración do seu nacemento todos os anos, o Día de Florencio, e que sexa aquí. Bueno, pois é unha continuidade deste Día das Letras Galegas, pero non tan masivo, pero que podes mobilizar pois aos rapaces ou simplemente o Día da Vendima, porque xa que este é o poeta do viño, e logo podemos falar disto, pero xa que o poeta do viño, pois que arredor da vendima pois pode haber unha especie de brindis Florencio Delgado Gurriarán. Xa para rematar, como persoa que viviu en directo o 17 de maio, e para que non o saiba, contanos, que ocorriu ese día en Córgomo? Foi unha explosión tan cariñosa, tan popular, tan espontánea. Bueno, espontánea, se cada non tan espontánea, porque a espontaneidade tamén hai que organizala, pero respondeu tan ben a sociedade, a xente do común, que un se sentía ali como na casa, porque unha cousa é o acto académico, con todos os discursos dos académicos, que a parafernalia propia deste tipo de celebracións, que creo que é importante, porque dalle unha solemnidade tamén á celebración. Pero despois, eso convertiuse nunha explosión nas rúas, nos rueiros, nas prazas, nas casas particulares incluso, arredor da memoria de Florencio Delgado Gurriarán, que era un pouco como a volta dun veciño querido, ou polo menos dun personaxe que estaba aí e que había que reubicalo outra vez entre os seus, non? Bueno, a familia, por exemplo, que veu as fillas e marcharon absolutamente impresionadas, é dicir, eu creo que tardaron moito en recuperarse, non? E de feito queren volver. Pero o de Córgomo foi algo extraordinario. E chegamos á figura de maior número, o 12, que representa o rei. Se de copas, será o señor dos soños, nunca cos pés no chan. Cando sexa de espadas, estaremos ante o señor da iniciativa, a intelixencia e o compromiso. Se é de ouros, pola contra, representará o cumio, o lugar máis alto. E se é de bastos, representará a experiencia, o saber facer. Estamos a falar de Xesús Alonso Montero, que é ensaísta, sociolingüista e poeta. Catedrático tamén de Lingua Galega e Literatura, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, foi presidente da Real Academia Galega entre 2013 e 2017. A súa relación con Florencio ven de lonxe, pero vaiamos no orde cronolóxico inverso. No 2022, publica con Galaxia Poeta na Terra, na Guerra e no Exilio, antoloxía e biografía de Florencio Delgado Gurriarán. Antes, no ano 1996, recuperou o cancioneiro da loita galega, ata entón desaparecido. E fai máis de medio século, no ano 1969, Xesús Alonso Montero publicou os 100 mellores poemas da lingua galega, onde recolleu versos de Florencio. Pero antes de falar de todo diso, que nos conte el como coñeceu a Florencio. Eu vivía no Ribeiro, nací en Vigo, pero bueno, quería irme no Ribeiro. Recomendábame Bebedeira del Riego, porque entendía él que en Bebedeira podía haber terminoloxía da viticultura de Valdeorras que para min puidese ter algún interese como estudoso da terminoloxía vinícola do Ribeiro. E bueno, en esa ocasión lín Bebedeira, pero é curioso, non recordo, estou falando
do ano 52 ou 53, é o curso meu, estou terminando a carreira, o quinto curso nese momento, non teño precisión sobre o impacto literario que fixo o libro en min, porque eu ia lendo con deformación profesional, buscando termos que ou que coincidiran ou non coincidiran coas denominacións que determinadas cousas vinícolas tiñan no Ribeiro. Por lo tanto, eu son un lector desde a lingüística, non desde a literatura. Pero moito antes de empezar a preparar unha antoloxía que tivo bastante éxito, os 100 mellores poemas da lingua galega, que é moi difícil, e eu fixen máis ben unha antoloxía temática, e logo hai un tema que é un pouco co mundo da ficción, e aí poño o do Cabaleiro Ourizo de Florencio Delgado Gurriarán. Ese é, digamos, o meu primeiro contacto. E vou dicir unha cousa, que se cada outro non se atreven. Eu acabei de descubrir a Florencio Delgado Gurriarán na pandemia, porque na pandemia escribín o libro, así como escribín un libro sobre Machado en castelán, e escribín este libro, e fun descubrindo moitas cousas. E con frecuencia me preguntan, é un poeta importante Delgado Gurriarán? E eu sempre digo, importante, non o sei. Sei que é importante Homero, sei que é importante Virxilio, sei que é importante Dante, sei que é importante Quevedo. Non sei se é tan importante Rosalía de Castro ou Curros Enríquez, cuidado. Evidentemente non podo poñer neste nivel a Florencio Delgado Gurriarán, pero a literatura é un discurso, é un exército donde hai capitáns e donde hai soldados. Abóndalle con ser un poeta interesante, un poeta polifacético, un poeta con frecuencia que fai incursións orixinais na poesía, un poeta que sabe utilizar as formas dialectais de Valdeorras para enriquecer como expresión o poema. É dicir, hai tantas virtudes literarias nel que, claro, non é Homero, nin é Shakespeare o poeta, non o dramaturgo, nin é Virxilio, nin é Dante, pero, bueno, deses non hai máis de media dúcia ou pouco máis na historia literaria da humanidade. Sobre as súas mans caeu a primeira pista do que máis tarde sería descuberto como cancioneiro da loita galega. Eu quero saber un pouco sobre esa historia. Eu crin que era un folletiño con 8 poemas ou 10, e recordo que un día na Fundación Penzol, eu só teño contado, atópome Cancioneiro da loita galega, que é un libro, e é curioso que quedo tan impactado como filólogo e como home amante do exilio, da república, etc., que non me decato de que o libro físico que teño na man é unha fotocopia. É unha fotocopia que regalara á Fundación Penzol Martínez López, que estuvera no exilio dos Estados Unidos. E a proba de que foi un libro que tivo moi pouca difusión extra-mexicana é que Martínez López, que era catedrático de literatura, que era un home versado na literatura, que escribiu o primeiro traballo de conxunto sobre a literatura galega do exilio, antes que os meus traballos, non tivese un exemplar da edición original. E, bueno, logo publico o Cancioneiro da loita galega no ano 96 e a partir de aí empezo a interesarme. Falando precisamente de política, que espazo e que importancia lle dá a vostede a esta poesía de corte máis de guerra e de combate que ten Florencio? Florencio, que estudiou Dereito, non estudiou Letras, Florencio é un home moi listo, moi intelixente. Florencio, por exemplo, ten unha cultura filolóxica, en certo modo, porque todo o que ten opinado sobre a lingua é que el leía cousas. Incluso, ao final, ten unha posición un pouco luxista,
un pouco lusista, pero bueno, porque entende que quizás aí está a salvación do galego. Florencio era un home de lecturas, era un home intelixente e era un home que, por outra parte, sempre estaba ao servizo da causa. Unha boa parte do que chamamos poesía política é poesía humorística ou satírica. E el di, precisamente nunha das preguntas do inquérito que lle fai Filgueira Valverde, que a poesía satírica ou humorística non é poesía, se se me permite a min facer esta traducción das palabras do propio Delgado Gurriarán. Por lo tanto, os dous poemas contra Franco, unha boa parte dos poemas sociolingüísticos son poemas humorísticos e fundamentalmente satíricos. E eu creo con el que iso ten un rango inferior. Quevedo non é grande, por eras un hombre a unha nariz pegado, que é un soneto xenial, pero dentro do estatuto dun xénero inferior que se chama sátira. É grande por aquel soneto que termina polvo serán máis polvo enamorado, que hoxe xa non se pode explicar aos alumnos do instituto porque a palabra polvo crea moitos problemas. Como persoa que leva tempo reivindicando a figura de Florencio, considera vostede que este recoñecemento a Florencio chega tarde? Bueno, a historia está chea de silencios, de injusticias, de marxinacións, de pretericións. Creo que Delgado chegou tarde, pero, é dicir, tivo un día das letras galegas Antonio Tobar, un dos grandes poetas galegos do século XX. Falando dos poetas do XIX, evidentemente foron homenaxeados Curros, Rosalía, Pondal, Carvajal. Lamas Carvajal non é un poeta da categoría literaria de Florencio Bahamón de Lores, e Florencio Bahamón de Lores xa nunca terá o Día das Letras Galegas. Por lo tanto, hai un recoñecemento serodio, tardío, pero non é o único, lamentablemente. Para rematar, necesito saber o seu verso ou versos favoritos de Florencio. Se cada escollería unha estrofa de pintura de feira, e algúns versos dos dous poemas elexíacos A Bóveda, quizáis algunha estrofa do soneto. As nosas cartas de hoxe, os entrevistados, formaron parte da mesa inaugural das xornadas florenciófilas deste mes de novembro, onde se gravaron as entrevistas. Sen desvelar aínda as nosas cartas de maior valor, algo haberá que deixar para o último episodio, vémonos o mes que ven, o derradeiro domingo do ano. Será o 25 de decembro, o día de Nadal, para falar, quen sabe se por última vez, de Florencio Delgado Gurriarán.